en liberdade, en urnas, nunhas primarias que son unha oportunidade para abrir un novo tempo na nosa organización. Temos que agradecer a participación amplia dos militantes do noso partido neste proceso de primarias. A todos e a cada un deles, con independencia da opción a que teñan apoiado, hai que darlles o seu agradecemento por ter sido militantes dunha organización que ten un papel fundamental que desenvolver en Galicia. Quero agradecer tamén ao compañeiro Juan Díaz Villoslada o seu traballo intenso ao longo desta campaña, a boa relación e a cordialidade que reinou entre nós ao longo da mesma. E teño tamén que agradecer especialmente tamén ás compañeiras e aos compañeiros que me teñen apoiado ao longo destes máis de 2 meses de traballo intenso o esforzo de abrir un novo tempo no socialismo galego co protagonismo das bases.